O equipo dos novos alpinistas é un proxecto que xurde buscar a todos os rapaces que xa teñen experiencia no monte. Escollemos a catro. En principio a idea é dous rapaces e dúas rapazas, despois xa se monta o equipo e un pouco orientalos, collelos, encauzalos pa que fagan actividades punteiras. E o día de mañán, se teñen posibilidades tamén, que opten ao equipo nacional. Unha promoción de 2 anos donde se fa máis ou menos unhas 8 actividades ao ano, en total unhas 10, 16 actividades nos 2 anos que dura a promoción, donde engloba escalada deportiva, escalada en bloque, artificial, escalada en xeo, escalada en mixto. Entonces vamos facendo por bloques, donde o primeiro ano é formativo mezclado con actividades e o segundo xa se vai buscando o rendemento puro e duro, facendo actividades. Hai que ter en conta que os rapaces que veñen xa controlan de escalada, o que si veñen con carencias puntuais técnicas, entonces é un pouco afinalos. Significa que durante 2 anos vas a recibir unha formación, vale? Por xa por guías titulados ou técnicos da federación titulados. A federación, si lle intenta axudar todo o máximo posible, xa sea con material técnico, vestimenta, pagando aloxamentos, e despois pagar a un técnico ou un guía que lle dé esa formación. Esta segunda saída, que xa un bloque específico de xeo. Entonces estamos aquí en Bielsa e o que facemos é, partindo de cero, vale? Pois como utilizar os piolés, a maneira de clavar adecuadamente, dunha sola pegada, como cramponear nunha cascada vertical, colocación de tornillos en cando estou completamente vertical, vale? Ou extraplomado ou tumbado, vale? Como facer nunha cascada de xeo cando non poido, as condiciones non se dan, como baixar sen ter reunións, por exemplo, cunha balakov, un puente de xeo, perforar un lado e outro no xeo, pasar a corda e rapelar. Que sepan diferenciar entre un xeo bo e un xeo malo, pode dicir, ostra, aquí pois non podo montar unha reunión, ou aquí sí. E despois a dinámica de cordada, de escalada nunha cascada de xeo. E así un montón de cousas.